Palabras nivel pro do mundo do deporte. Capítulo 1. A ver, Antonio, que sei que estas palabras son nivel pro. Son grandes desconhecidas do mundo do deporte. Primeira dúbida. Como se chaman as diferentes pistas que hai no atletismo ou nunha piscina? Porque calles é castelán. Moi boa pregunta. O termo correcto agora é estaxes. Vou nadar pola estaxe número 3. Segunda dúbida. É correcto o termo rebaño? Non, en galego hai que dicir desquite. Gañaches ti, pero quero que xoguemos o desquite. Máis cousiñas. Creo que hai algunhas disciplinas que ás veces non acentuamos correctamente. Sí, por exemplo, estas tres. Decathlon, triatlón e duatlón. E non triatlón, decathlón e duatlón. Moi ben, pois no próximo capítulo contasme máis. Digo cho eu.